A campaña desenvolvida por Amicos con motivo do Día Mundial de Concienciación sobre o Autismo articúlase sobre varios piares que pretenden implicar a toda a sociedade. Un deles é o tecido comercial da comarca, que colaborará a través de varias asociacións empresariais nunha iniciativa que promove á vez a sensibilización co TEA e o consumo no comercio local. Esta campaña se está traballando o consumo local, se está traballando a concienciación nos alumnos, nas familias, sobre non só a visibilización do autismo, a inclusión, pero tamén os beneficios do consumo local. Estamos traballando a diversidade, estamos traballando o medio ambiente, porque as bolsas son reutilizables. Bueno, ten esta campaña uns fíos transversais que se van unindo e que conflúen en moitas das actividades ou propostas que facemos as patronais e por eso estamos aquí apoiando. Os clientes que realicen as súas compras nos comercios adheridos poderán canxear os tickets por estas bolsas cunha ilustración realizada por Mencía, alumna do Colexio Bayón de Ribeira. Nosotros enviamos a los colegios una información por si querían participar en la elaboración del diseño y hemos tenido una ganadora. ¿Y quién es esta ganadora? Ha sido Mencía, del Colegio Bayón de Ribeira. Mencía, que la tenemos aquí, del Colegio Bayón de Ribeira. Y gracias a que Mencía ha sido la ganadora y su dibujo ha quedado estampado en estas bolsas, ¿cuál es el premio que se van a llevar ella y sus compañeros? Ella y su clase se va a ir de excursión de las Islas Cíes. Nesa liña, a campaña pretende seguir a implicar os centros educativos con material didáctico para traballar nas aulas, así como as institucións, pedindo aos concellos que vistan de azul as instalacións públicas. No marco desta campaña, Amicos desenvolverá tamén o próximo 26 de marzo na sede do Parque Natural das Illas Atlánticas en Vigo o acto de presentación das adaptacións realizadas na illa de Sálvora en materia de accesibilidade cognitiva, coa instalación de pictogramas e sinalización visual.